O despedimento de 6 traballadores volve sacar á rúa o cadro de persoal de Vertifil en Moraña. O pasado 12 de xuño, a dirección da empresa, por medio dos seus representantes, un bufete de abogados de Barcelona, nos avisou, a última hora, de que iban a facer 6 despidos, que o perfil das persoas despedidas é moi similar, son persoas que tiveron nos últimos 2 anos baixas de longa duración, por enfermidades comuns e incluso por enfermidades de accidentes laborais. Ante esta decisión, o comité solicitou unha reunión urxente coa dirección, petición que non foi atendida ata o día 20. Nela, a empresa atribuiu os despedimentos a cuestións económicas. Aínda que as explicacións por parte da empresa se remiten a causas económicas, nós non estamos de acordo dende o comité, debido a que agora mesmo están traballando 6 persoas contratadas por empresas de traballo temporal, as cales non foron cesadas dos seus postos. Por este motivo, dende o comité desconfían das razóns dadas pola empresa, por iso reclaman a readmisión dos compañeiros. Creen que os despedimentos buscan substituir os contratos indefinidos por outros temporais e máis precarios. Están máis enfocadas a unha limpeza e un adelgazamento da estrutura de Vertifil para chegar ao punto de que eles teñen nas súas cabezas pensado é que dende aí despois tirar nas subas de picos de produción, tirar de empresas de traballo temporal e contratos en precario. Estes 6 despedimentos súmanse a un que se produciu a principios de 2023, outro no 2022 e 6 máis que se comunicaron no ano 2021. Ante esta situación, o comité está a deseñar un calendario de movilizacións para as próximas datas.